É un animal. Pero vai morrer, non? De que farán? Tiran un porco dende o campanario. Esta parroquia é capaz de acabar con calquera. Espero que non me pase a mí. Aquí! Pare! Me viroulle o sentido. Riscou. Pero a ver, aquí non viñamos a falar do porco. Outra vez. Creo que xa tivemos esta conversa. Amén. O porco. Viva Santo Antonio! Menos barullo, que estamos coa misa. Como? Herexe! A Santo Antonio tanto lle teñen as nosas diortas. Santo Antonio está farto das vosas parvadas. Só pido que deixen o porco en paz. Sí, home, sí, espere sentado. Non dubiden que algo farei. Dame que morreu. Así acabou como acabou. Señor, que isto sexa de verdade temporal. Bendice e acepta, Pai, esta ofrenda. Faina perfecta e digna de ti para que se nos converta no corpo e no sangue do teu Fillo ben querido, Xesucristo, noso Señor. Prefería don Crisanto. El, Meu pobre, este na noite antes da súa paixón, colleu o pan nas súas santas e venerables mans. Ergueu os ollos ao ceo. Cara a ti, Deus, o seu Pai Todopoderoso. Deuche grazas. Partiuno e deullelo aos seus discípulos mentres dicía: Santo, santo. Moito lle gusta esta canción. Que ben a canta. Dios del universo. Santo, pare. Ai, Jesús. Ves, xa te dicía eu, isto con don Crisanto non pasaba. Teño dentro do meu peito unha laranxa partida para darlle a Santo Antón, oh pirim, pirim, pim, pim, para darlle a miña vida. Pirim, pim, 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 don Horacio di que non, don Crisanto di que sí. Pirim, pim, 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 don Crisanto di que non, don Horacio di que sí. Na parroquia de Louredo hai dos curas e unha igrexa que veneran sin saber o pirim, pirim, pim, pim, que mandan esta parexa. Pirim, pim, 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 pim. Pirim, pim, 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 pim. Supoño que a miña opinión non conta, xa que son o párroco e son parte interesada. Pero penso que a igrexa de Santo Antonio de Louredo é unha das máis fermosas que vin. Pero agora esa beleza quedara comprometida por mor das pingueiras e humidades no seu bello tellado. E a min, Horacio Casares, como párroco, correspondíame a misión de devolvela ao seu estado orixinal. Sabe que? Este non era mal momento para falar dese plus de perigosidade do... Cala a boca, rapaz, que as levas, eh? Santi ten razón. A auga entra e estancase no entreteito. Un par de mans de pintura chega de sobra. Esta vez non, don Crisanto. É cousa seria. Levamos así moitos anos e nunca pasou nada. Pois non podemos agardar a que pase. O se foi unha goteira, pero aínda puido caer enriba o tellado inteiro. É perigoso, non? Moi perigoso. Ve? Como do plus de perigosidade non é tan mala idea. O plus vou cho dar eu a ti, pero na cabeza, eh? E debemos empezar a seña coas obras. Non podemos dar outro espectáculo como este no medio da misa. Iso é doado de dicir, pero... De onde pensas sacar os cartos, é listo.
A igrexa non é só a casa de Deus. É a casa de todos nós. A de todos. A casa de toda a comunidade de Santo Antón de Louredo. Será de quen a visite, que aquí hai moito hipismo. Mira, mestra, que é un pelello. Ou o alcalde. A igrexa ábrese a todo aquel que desexa acudir a Deus. Non exclúa ninguén. E todos, como comunidade, facemos uso dela. As misas dos domingos, os bautizos, os enterros, Os cabodanos, os cabosdanos. As novenas. bodas, Sí. rosarios, Moi O ben. Vía Crucis. Sí. adoración nocturna. Moi ben, grazas. O caso é que todos debemos colaborar a mantela nun estado óptimo. Pensemos, senón, nas vosas propias casas. A medida que pasan os anos van precisando pequenos arranxos, reparacións, pois a igrexa igual. Non? Agora necesita algunhas remodelacións e todos, como católicos, debemos contribuir ao seu mantemento. Igual que na declaración da renda, que hai que marcar no cadriño aquel, como dixe don Crisanto. Ti disto non sabes, Indiño está calado. Non, en realidade, Sindo ten razón. Velo. Deixa falar ao señor cura, home. A ver, é algo semellante, Sindo. O que pasa é que nesta ocasión, en vez de poñer unha cruz nese cadro, trátase de que cada veciño participe na medida en que boamente poida. Ni máis ni menos. Non estades de acordo? Pois perfecto. Dous kilos de arroz, un paquete de galletas e un abrigo vello. Que é iso? Os froitos da coleta. En serio? E con iso queren que amañemos a igrexa. As galletas son de chocolate. Ten que haber un malentendido. Na taberna todos parecían dispostos a colaborar. Home, disposición teñen. Mire que abrigo máis xeitoso. A coleta comezou, así que se cadra nos próximos días, así Xa pode agardar un ano enteiro. O máis que pode sacar son unhas bolsas de macarroso ou algún xoguete vello. Estupendo. Mire, padre, as cousas sonlle así. A xente, a hora de dar, dá o que ten na casa. Pero cando son cartos, esa é outra historia. Algúnhas moedas os domingos na igrexa. E como queren que paguemos as obras? Co da boeta? O da boeta hai que enviar ao bispado e as misas tamén. E o que sacamos dos cirios e dos petos é para mercar flores. As flores non serven de nada se a igrexa cae a cachos. Iso diga yo, obispo. Eu só lle digo como son as cousas. Ten razón. Perdoe, Amelia. E entón, que vai facer? Sinto, pero con esa cruz vas ter que cargar só. Explíqueme como. Os veciños non queren colaborar e na parroquia non hai cartos. Es un home con recursos. Sei que atoparás unha solución. Desde aí é moi fácil dicilo. Perdoe. Síntoma, señor, iso foi unha impertinencia. Ai, Horacio, Horacio. Pensas que non me preocupan os problemas das nosas igrexas? Non é iso. Nesta diócese hai moitas parroquias que necesitan cartos. E con máis urgencia que a túa. Por suposto. Sei, non, monseñor. O que pasa é... Desculpa. Sí. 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 Sí, sei, sí. Sí. De acordo, que preparan o meu coche. Irei recibilo en persoa. Teño que deixarte. Esta semana visítanos o cardeal Echeverri. Entendo. Horacio, ser un bo sacerdote implica algo máis que dicir misa. Os tempos cambiaron, Hoxe contamos con poucos recursos. E debemos administralos con sabedoría e responsabilidade. Moitas veces, sacar de onde non hai. Pídeme que multiplique os pans e os peixes. Non é moi diferente a ser bispo. Ti tapa as goteiras dunha igrexa e eu as de toda a diócese. Seguro que farás ben. Saúda a Crisanto da miña parte. Moi ben. Como van as cousas con el? Ben, ben. Podería decirse que comezamos a entendernos.
Ese rapaz non ten sentido ningún. Pedirlle cartos ao bispo, que ocorrencia. Ande, non se altere, que ainda lle vai dar algo. Nos anos que levo aquí, nunca pedín un can. Eran outros tempos, don Crisanto. Outros tempos non, outros curas. As primeiras de cambio vanlle mexericando ao bispo. Nin que a igrexa fora un caixeiro automático. Tomou as pastillas? Tome! O bispo ten mellores sitios onde meter os cartos. Pobre, como os veciños non daban nada. Os veciños que teñen que ver nisto. Ben sei eu quen ten que pagar. E logo? O Concello! Vai che boa, Vilaboa. Do se non pasa a falar con Delmiro do asunto. Ande, tome a manzanilla e déixese de lerias. A igrexa é o edificio máis senlleiro da vila. Forma parte do noso... Patrimonio. Patrimonio histórico, sí. Pois non llo digo ao alcalde, que aínda lle ha de expropiar. Para outras parvadas sí que hai cartos. Miren, agora o cura é don Horacio. E xa sabe que a él non lle gusta nada que anden metendo os fociños nas súas cousas. E que vai facer? Dicirllo ao bispo. Ese rapaz non ten sangue no corpo. Pero a onde vai, home, que aínda non tomou... Veña, pois corra logo. Non ves? Puxeron mal. É Santo Antonio de Louredo. Non, home, non. Encarguei eu que o fixesen así. Xa é hora de pasar páxina, Josito. Somos un concello moderno, un concello do século XXI. Mira, víchelo acceso a internet que puxen aquí para todos os veciños. Quedouche ben bonito, sí, señor. Esa atrapallada de Santo Antonio por aquí, Santo Antonio por acolá, acabouse. Louredo e punto. Pois ao cura non che vai gustar nadiña. Mellor, así aprende a que xa non estamos na posguerra. E que agora mandamos nós. E os veciños? Os veciños? Se ti non dis nada, eles nin conta serán. Sí, nada. Non te preocupes, muller. Ai, mamá. Claro. Iso son xamóns. Non, que lle bota moncha ao caldo. Auténtica do país, eh? A ver que quere. Pois non sei. Bueno, falo con el e logo chamote, biquiños. Que sorte a miña que andaba a buscarte, Delmiro. Pois son todo teu. Da cabeza aos pés. Pero mira que es gracioso, eh? Pero gracioso, gracioso. Xa. É polo do piano. Pero que piano? Pois o piano que pediu ir para a escola para as clases de música, non recordas? Dixeches que o ías estudar. Dixen tal. Prometéralo. Ai, como che gusta tomarme o pelo, eh? Xa sabes que eu son moi gracioso. Daquela que é alcalde, que fago con isto? Coloca no medio da praza e que o vexan todos. Pero eu só con isto non podo. Esa iniciativa, Josito, hai que gañar o posto. Ala, Maite, imos a un despacho e falamos tranquilamente dese piano, eh? Veña. Adiante, Maite, pasa. Boas tardes, don Crisanto. Vaya teléfono, eh? Está vostede feito moderno. Hai que ir cos tempos, neniña. Podese saber que fai vostede no meu despacho? Mira esta linista de patacón. Temos a igrexa inundada. Algo in, pois poñan unha portería a cada lado e xogan o waterpolo. Maite, guapiña, senta, que de contado estou contigo, eh? A nosa igrexa é patrimonio histórico da vila. E vostede patrimonio espiritual. Don Crisanto, non teño tempo para parvadas, vale? O Concello ten que axudar para arranxar o tellado. Si, home, si, se quere pagamos las sotanas tamén, ala. Hai... Antes os cartos. Non hai? Polo menos pagaredes os materiais. Non. O albanel corre pola vosa conta. Ningún peso. E teño cousas máis importantes que facer. Non me quentes, non me quentes, Vai ao Vaticano, que están podres de cartos. Has de ir pro inferno de cabeza. Hai que tomar menos anfetaminas. Así que un piano para a escola, eh? Pois sí. Que ben, que ben, que ben. Hola. Como lle foi co bispo? Nada, recibiume, pero desta non nos pode axudar. Vaya por Deus. Había que intentalo, non? Sí, o que non chora non mama. A cea está case lista. Grelos con chourizo. Gústanlle? Sí, sí. Váleme calquera cousa. E entón, que pensa facer? Non sei. Pensaba ir falar co alcalde a ver se o Concello nos pode axudar en algo, non? Con Delmiro? Excusa facelo.
Don Crisanto tomoulle a dianteira. Non me diga que... Faltoulle tempo. O que faltaba? Eu xa lle dixen que estivese quieto, pero xa o coñece. Pero este home é un caso, e que lle dixo? Non sei, pregúntelle a él. Está na sala remexendo nos seus libros. E non tarde, que despois os grelos non hai que nos coma. Don Crisanto, temos que falar. Que fai? Estou ordenando un pouco isto. Mira como tes. As encíclicas cos misais... Que desfeito. Normal, aínda non tiven tempo de ordenar as miñas cousas. E isto que é? René Girard. Un teólogo. Un moderno deses que non coñezo de nada, non? E que fai ao lado de Santo Agostinho. Fora! Don Crisanto non pode facer o que está facendo. O que? Ordenar a biblioteca? Non, ir falar co alcalde sen dicirme nada, eu son o párroco. Coñezo del Miro de toda a vida e sei como manexarme con el. Claro, entón co os cartos, non? Aínda non. Xa o fixo outra vez. O que? Sábeo moi ben. Impide que faga o meu traballo. Vai falar co alcalde sen consultarme nada. Entra aquí e remesen as miñas cousas en... E agora que fai? Estes son meus, levos para casa xa que che molestan tanto. Don Crisanto! Bravo! Ingrato, desleal, traidor, fariseo. Así vayas de cabeza pro inferno, Xudas. Hola. Pensei que xa marchara para casa. Quería rezar un anaco. Xa. Pero Deus está en todas as partes, non? Tampouco é necesario que o faga aquí. Vamos, digo eu. Santiago, podes marchar, non te preocupes. Sapecho eu. Non, homes, eu non o dicía por iso. Aí te anda. Bueno, pois se me pide así, eu a mandar. Boas noites, don Horacio. Boas noites. Señor, eu non pedín vir aquí. Ti sabes que isto non estaba na miña mente, pero se este é o camiño que me tiñas preparado, de acordo. Eu acepto de bo grao. Agora que do tellado iso foi unha faena. Aí pasaxeste. Non podías agardar, que sei eu, 2 meses, non? Polo menos ata que lle escollese un pouco o xeito os veciños. E o don Crisanto, pero iso que é? Para probar a miña paciencia, a miña fe. O caso é que agora necesito da túa axuda. Dime que camiño debo seguir. Faime un sinal. Gracias, señor. Auténtico Dolce Gabbana, en Portugal, 2 por 40 euros. Chollazo. Sindo, se queres consigo unha. Sindo non quere. Non quero, non. E o que quixese.
E as mozas non din nada. O milloriño da moda italiana. Estás guapísimo, miniato. Iso, ti dalle. Ainda non che pasou? Levo toda a semana agardando que amañe a fiestra da escola. Muller, non te preocupes, hoxe non pasa. Doxe non pasa. Iso é o que dis sempre, despois non apareces. É que teño moito traballo. Traballo. No Gallán. Muller, non te poñas así. Hola. Café. Ben cargado. Vai a cara atrás, machiño, sei como revolgan. Oxalá, daquela ainda cobraba. O cura novo que quere comezar cos arranxos da igrexa. Oh, daquela xa ten os cartos. Que vai ter? O alcalde non solta un peso. Oh, era visto. Pois, o Concello ten que pagar, que aquí somos che todos moi católicos e ben merecemos unha igrexa como Deus manda. Se pagasen ben, ainda colleu o chollo. Vas dao. Don Horacio pensa en facelo el. O que? E que eu o axude. Podedelo crer. Este cura eche máis milagreiro que o Santo Antoniño. Iso non pode permitirse. Eu xa lle dixen que comigo non conte, que ando mal dos cadris. E aquí traballando de clocló non se fai un peso de caixa. Intrusismo profesional. Ando eu dando misas. Non, misas non, pero predicas de carallo, Tomalle outra. Marcho, que vos preste. E a cervexa? Desconto xa da camiseta. Non queremos camisetas! Apunta ya, A ver, mozas. Aquí temos un café. Grazas, Lidia. E o té. Veña. Entón, que? Falaches co alcalde? Falar, falei, pero di que ten que pensar. Que un piano custa moitos cartos e que, claro, a escola non é competencia do Concello. Que cara. Pois non sei, dille que merque un de segunda man. Ti non te preocupes, Iria. Xa verás como convenzo. Que tipo, Sí. Eu cando lle falo non o vexo moi centrado tampouco. Non, centrado nunca estivo. Veo que lle dicía eu. Encheuno todo de trapalladas. Aquí me tens, don Horacio, disposto a dalo todo. Pero eu non te chamei. Nada, reláxese, padre. Deixe nas miñas mans. Hai que confiar nos profesionais. Sí, pero tampouco falamos dun presuposto nin nada. Xa me pagará cando remate. O caso que quede ben, non? Pois mire, para empezar, hai que illar todo isto. E as tellas? As tellas hai que cambiarlas todas, mire. Todas podres. Isto vai dar un chollo. Xa, pero primeiro gustaríame saber canto vas cobrar. O normal. Ningún peso máis, ningún peso menos. Canto? Claro, así, máis ou menos... Non yo sei. Pero eu empezo, tiro pa diante e listo. Xa lle pasarei a factura cando remate. Vostede que di? Eu que digo? Que como empeza a chover, isto vai parecer unha piscina. É das Olímpicas. Entón, que? Por diante? Se non queda outra. Espadas. E 20 en euros, 40. Bona, Josito, que hai que ir por los cartes, É que non me dei conta, alcalde. Non me dei conta. Estás das berzas. Sei que lle deches nos dentes o creo, Home, non, aínda por riba voulle pagar as obras. Estes pensan que vivimos nos tempos de antes, E se cae a igrexa, moito mellor. No sitio montamos un centro comercial, con cine e todo. A ver, quen sae? Eu. Ademais, foi Don Crisanto quen estragou o cartel, non? Home, tampouco é seguro, alcalde? E se foi el fixo moi ben, Que a vila chamouse de toda a vida do noso señor Santo Antonio de Louredo. Os de fora dan tabaco. Por certo, falando das obras, o Concello teria que poñer algo, non? Despois de todo aquí somos todos católicos e habería que ter unha igrexa como Deus manda. É iso que non di. Ti ou a beata da tua muller? Oiches, Amador, coidadiño con quen te metes, Iso, veña, non te metas con Sindiño, O alcalde leva razón. Se el quixese, xa tiña as obras paradas. Que os curas non pediron permiso nin nada. Esa non a pensaches, Que somos un concello con talante, Respetamos todas as culturas e religións. Aí vai. A ver. Controás nunca arrastrarás. E se arrastras, perderás. Ti es parvo de todo. De todo.
O qué? Miñato contratoume de peón. A ver, explícame outra vez porque non entendo nada. Miñato contratoume de peón. Pero tío, o sacristán. Pero el paga mellor. A lei da oferta e da demanda, padre. Veña, neno, bulindo, que necesito estes caldeiros. Un momento que estou debatindo co señor cura. Entón que fago? Contrato outro sacristán ou que fago? Non, ó. Isto é ata que remate a obra. Ten que velo como unha excedencia. E non pensarás que che vou pagar por traballar para outro? Non, ó. Todo non. Vostede págueme a min que logo se lle pago eu a él. Ao final sai todo do mesmo sitio. Estes caldeiros veñen ou que? Vai. Mira, eu agora teño misa, pero despois falamos. El, na noite antes da súa paixón, colleu o pan nas súas santas e venerables mans. Neno, masa. Vai. Nas súas santas e venerables mans. Isto non é misa ni nena. Ergueu os ollos ao ceo. Vergonza veros na igrexa. Cara a ti, Deus, o seu pai todo... Miñato, que estamos na Eucaristía. Entón que, paramos? Bueno, eu ben vos facía un descansiño, Veña, sí, anda, parade. Seguro? Mire que isto vai como taxi. Queda parado, pero o contador segue. Seguro, sí. Ide un anaco tomano a Irlanda, porque senón... Isto con Don Crisanto non pasaba. Hola, boas. Hola. Hola. Ben, pois xa estamos todos. Dixenlle a don Crisanto que viñese xantar, non lle importa, non? Pero se molesto marcho, eh? Non diga parvadas, don Crisanto. Pode vir sempre que queira, xa o sabe. Hola, fabas, que ben. E que tal as obras? Que quere que lle diga? Un desastre. Lentas, ruidosas... Co miñato ali non hai xeito de dar unha misa a dereitas. Pois que pare durante a misa. Non lle vería nada mal escoitar as Sagradas Escrituras, a ver se lle entran na cabeza. Non, pero xa me gustaría, pero miñato di que non pode parar. Ademais, senón non remata todo o ano que ven. O que estou pensando é pechar a igrexa uns días. E a xente? Poderían ir a outra parroquia, non? Por riba de min. A igrexa de Santo Antonio de Louredo non pecha. Recordas as inundacións do 82? Para esquecelas. Na misa coa auga tos nocellos. E logo marchamos todos xuntos a ver o mundial na tele. E o incendio? Non pechamos, non? Era o que me faltaba por ver. A casa de Deus non é unha taberna. A casa de Deus non pecha. Nunca. Mira, xa non sei que dicirche. O único que fai Delmiro é pasearme por aí e invitarme a cafés. Pero do tema do piano non dá ninguna fala. Eu non o vexo moi centrado. E a min, claro, iso desconcéntrame. Tes unha pánfila? Eu? Sí. A Delmiro non lle importa nada o piano. O único que quere é... O que? Pois xa sabes. Pois non o sei. A ver, pois o que queren todos nesta vila. Que non viron unha muller nova en anos e andan todos o que andan empezando por este. Hola, guapas. A miña fiestra segue igual. A culpa de don Horacio, que me ten escravizado. Se por mí fose xa sabes Corta, que... corta, miñato, Co da miña fiestra é anterior da igrexa. Pois falas con don Horacio, se queres, e se ele non ten problema, eu encantado. Cinto, apúntamo da mesa. Hola, señoras. Adeus, miñato. E dis que quere quitar as mesas. Ti sabes algo, Amelia? Ai, non. O dese home un caso. Chega e o primeiro que fai é coller vacacións. Don Horacio segue dicindo misas, pero noutras parroquias. Ah, daquela é certo. Muller, falaba por falar. Mais lle vale non sacar as misas, que a misa é sagrada. Aí falaches, Moncha, aí falaches.
O único que vai conseguir é poñer a xente na súa contra. Eso serán uns días, tampouco pasa nada. Non poden estar os días en misa. Home, eu non lle estudei no seminario, pero teño entendido que co tema das misas hai mínimo, pero non máximo. Que outra cousa podemos facer? Así non podemos estar, Amelia. Xa. E xa cambiamos de hora? Miñato pasa aquí o día inteiro e aínda non empezou co tellado. Non, Horacio, ollo con ese, que é dos que traballa 10 minutos e cobra a hora inteira. Traballar non morre, iso é certo. Aínda que hai outra solución. Sí? Iso si, non é demasiado ortodoxa. Así que misa na praza e despois que? Na taberna. Así de paso tomades uns chatos. Mentres non nos mata a friaxe. Por min como se colledes unha pulmonía. Pasmóns, que sodes uns pasmóns. Corvos teñen vos comido sentido. Diz que é cousa do cura novo, alcalde. Pois máis ben parece do outro, por iso de que lle patina a neurona. Miñato. Iria andábate buscando. Ti non paras. É porque ela non se deixa, que senón a ese non lle contaba un conto. Ou dous. Pero aquí está boa de chuchar os dedos e a Maite. Para o carro, miñato. Ese é como o viño, a medida que pasan os anos vai collendo corpo. Cuidado coa miña filla, miñato, e falo en serio. Vale, Amador, vale. Que o rapaz non contou mentira ningunha. A túa filla está feita unha muller de sacar o sombreiro. O sombreiro, a camisa e o que faga falta. E falando do rei de Roma. Hola, miñato. Hola, guapísima. Hola, papá. Chamaches. Sí, Maites. Temos que falar do asunto ese do piano, non? Aquí. Non, mellor noutro sitio. Pago e marchamos. Josito, paga. Onde vas? A ti que che importa? Home, alcalde, Moncha é miña irmá. Como alguén lle conte que... Vas a contar ti? Non. Pois veña arreando. E non te metas os meus asuntos. Vale. Maite, marchamos. Hala. Hasta logo. Hasta logo. Vale, pois collo o coche e tomamos un café na de Manolo. Pero, Delmiro, iso queda por alá, en Castro. Non quererás falar do piano así diante de todos. Que o piano non che calquera cousa. Ademais provoca moitas envexas. Non é pro concello. Lembras? Claro. Ven. Amelia! Sí, aquí, don Crisanto. Onde está? Quen? Quen vai ser? Ese. Don Horacio. E logo, pasou algo? A quen se lle conte? A misa na praza, como os feirantes. Home, se non hai outra cousa. Si, pero dai ao botellón non hai máis que un paso. Ande, xente, que lle preparo unha tila. A tila metíalle eu, aunque sei eu, sei por onde. Don Crisanto. Non me tires da lingua, Amelia, non me tires da lingua. Non, home, non, que xa ten vostede bastante solta. Ollo co que dis, Mire, se quere falar con el, ten que agardar. Agora ten misa en Castro. En Castro, Castro. Vai boa igrexa, en Castro. Adeus. Facía moito que non viña por aquí, Sí, eu tamén. Quedou un día bonito, Así. E que? Non o pasas ben comigo, Maite? Sí, sí que o paso, pero eu o que quero é o piano. Vai, eu non, Miriam. Se cadra mellor que la fale contigo. Xa, pero é que eu prefiro falar contigo. Entre nós hai confianza. Non che parece? Sí. Hai confianza. Hai confianza, química, física, hai de todo. Ti máis eu somos un equipo, non? Home, visto así... A
ver, que son eu para ti, Maite, Ademais de ser o teu alcalde, Pois, es amigo do meu pai. Home, sí, xa, pero algo máis serei, non? Tamén era o meu xefe. Ves? Pois non me gusta que me vexes como o teu xefe. Eu son o teu compañeiro, vale? Son o teu amigo. Podemos ser amigos, Maite? Claro. Pois somos amigos. E un día imos cear, Porque os amigos tamén cean. E outro día podemos ir tomar unha copa. Porque os amigos tamén. Vale, pois imos los tres. Sí, xa, pero que tres? Ti, eu e Moncha, a tua muller. Teño nas clases de palilleiras e ten moito xeito. Ai, que tarde. Veña, anda, marchamos. E o piano? Xa falaremos. Miñato! Tampouco te poñes así. E como queres que me poña? Teño un par de ideas ao respecto. Mira, non me mares que xa nos coñecemos. Menos do que eu quixera. Oi, se queres axudo cheu con esa fiesta. E cale, atendo teu que isto non é traballo para un neno. Iriña. Estoume fartando. Veña, tens que cambiar de cara, Anda sempre con esa cousa tan seria. Miñato! Mira, eu amañoche a fiestra e ti ves comigo a casa. Teñoche unha camisetiña Unisés puro Luis Vuitton que mentras non che vexa posta non quedo tranquilo. Don Crisanto! Non sei que pasa aquí, que en canto vedes unha saia, saides como a tolos atrás dela. E ti? A mí non me mire que eu non fixen nada. Xa podías vir á misa, que últimamente non se che ve o pelo. Arredemo. Aquí non se come. Esta é unha igrexa, non un cabarete. Ei! Está pechado. Que está pechado. E cando abre? Cando acaba a misa. O qué? Cando acaba a misa. Vale. Admito que non é o máis habitual. É un sacrilexio. Non exagere. Unha misa é unha misa, aínda que sexa ao aire libre. Como nas romarías. A ver, que ten de malo? Pois que a xente pode coller frío. Amelia, a partir de mañá pasamos na misa de 8 a 6 da tarde. Contento? Pois non. A misa de 8 é ás 8, non ás 6. Por iso se chama misa de 8. Pero, por amor de Deus, só é unha misa na praza. Que fai agora? Creo que vai chamar o obispo. Sí. Crisanto, de Santo Antonio de Louredo. Quería falar co señor bispo. A ver como yo explico. O bispo deu permiso. Como? Que non se pode poñer? Que está falando co cardeal. Colgou. Isto non vai quedar así. O bispo deu permiso. Chamei non te estaba de acordo comigo en que nun caso como este podía celebrar a misa na praza. E iso nin é misa nin é nada. Cando dous ou máis se reúnan no meu nome, eu estarei entre eles. Moita leria testi. Pero o señor bispo dirá o que queira, pero el día misa na catedral é de gala. Mire, sei que está feito a facer as cousas aquí a súa maneira, Crisanto. Don Crisanto. Don Crisanto, pero ten que meter na cabeza. O párroco son eu. Agora, gusto ou non, as decisións son cousa miña. Non me importa que veña por aquí e pase o tempo... Como dis? Pero ten que deixar de causar problemas. Onde vai? Deixa, Amelia. Se o padre Casares pensa que son un estorbo, a partir de agora, que diga as misas el só. Xental. Ande, imos, que está a xente agardando na praza. Bendice e acepta, Pai, esta ofrenda.
Faina perfecta e digna de ti para que se nos converta no corpo e no sangue do teu fillo ben querido, Xesucristo, noso Señor. Amén. Mira, pois ao final estálle quedando unha mesa ben xeitosa. Cala que chegamos ao momento crítico. Ergueu os ollos ao ceo, cara a ti, Deus, o seu Pai Todopoderoso. Ves como non pasa nada? Deuche grazas, partiuno e deullelo aos seus discípulos mentras dicía: tomade e comede todos del... E agora que pasa? Non é cousa miña, pero isto é un acto público non autorizado. Como? Necesitan permiso do Concello. Que permiso nin que permiso? Fora daqui, Sabino, que como yo diga a tua nai... Piche, xa cho dicía eu. Pero saca de aí, Paspán, que estás interrompendo a mí. Sen altercados. Disólvanse pacíficamente. Vamos a ver, por amor de Deus, aquí ten que haber un erro, Sabino. Delmiro, dimisión. Delmiro, dimisión. Delmiro, dimisión. Isto é cousa do meu Delmiro. Digo che que hoxe dorme co can. Non poden manifestarse aquí. Veña, todo o mundo para casa. Vaite ti para casa. Delmiro, dimisión. Que isto se mire por onde se mire. Isto, Sabino, isto é intolerable. Xado Horacio, pero sabe que eu son un mandado. Parece mentira, Sabino? Que tua nai de misa diaria. Isto xa non nos soporte un marcho. Onde hai que ir é ao Concello. Veña, todos ao Concello. Ai, que leria. Imos. Ainda vai haber unha desgracia. Xindiño, vente pro Concello. Xa te explico aquí, pero non corras, Delmiro, dimisión. Delmiro, dimisión. Delmiro, dimisión. Delmiro, dimisión. Este alcalde é unha fraude. Vas dormir co can. É unha fraude. Este alcalde Dimite. é unha fraude. Este alcalde é unha Alcalde, fai algo, que os católicos están empezando a poñer violentos. Pero este para que está? Para poñer multas, exclusivamente. Delmiro, dimisión. Xindiño, non te alteres, meu rei, non te alteres. Delmiro, dimisión. Alto, un momento, veciños, escoitad. Dimite. A ver, isto foi un erro. Eu quero que saibades que o alcalde está con vos. A ver. E se as forzas de seguridade se excederon no seu cometido, terán que responder ante min en persoa. Queremos misa. Pero se ninguén máis que a min respeta a comunidade católica de Louredo. Santo Antonio de Louredo. Vale, Santo Antonio. O caso é que a praza non é o sitio axeitado para os cultos religiosos. De todos os xeitos, eu estou aberto a calquera proposta razoable para que a comunidade católica siga celebrando os seus ritos aquí. Lambón, que es un lambón. Vas dormir co can. Monchiña, por favor. Que fa loucura. Como que fale o cura? Isto non é un debate, home. Que fale o cura. Que fale o cura. Que fale o cura. Deixo falar que estes van en serio, Vale, veciños, que non se diga que este concello é un exemplo de democracia. Horacio. Don Horacio. Ben, grazas, moitas grazas. Pois eu teño unha idea. Digo eu que se non podemos celebrar a misa na praza, igual poderíamos facelo aquí, non? Aquí no concello. De ninguna maneira. Só ata que remate gaso, nada máis. Non e non. Delmiro, dimisión. Delmiro, dimisión. Delmiro, dimisión. Delmiro, non me cantes. Dimisión. Delmiro, dimisión. Alcalde, un home un voto. Dimisión. Veciños, quero que saibades unha cousa. As misas vanse celebrar aquí, no concello, porque eu son o voso alcalde e o voso alcalde non vos vai decepcionar. Ademais, este concello é un exemplo de democracia, Este concello é un exemplo de talante. Xa que se lle conte... Hola, boas noites. Boas. Boas. Eu marcho para a cociña. Senta, fai o favor, non quedes de pé. Non, grazas, estou ben así. Pois eu vou sentar que hoxe tive un día accidentado. A ver, contame. É sobre miñato. Xa sei que andas con obras na igrexa, pero preciso que veña mañá a escola sen falta.
Ten que reparar unha fiestra que hai moito tempo que lle dixen. Non vai poder ser. E logo? Xa tedes un sitio para as misas, non? A ver por canto tempo. Ademais, aínda queda pintar, cambiar as tellas, temos que acabar coas obras antes de que empece a chover. Só é unha mañá. Non. É imposible, de verdade. Gostaríame facerche ese favor, pero... É que non che estou pedindo un favor, Horacio. Eu contratei a miñato antes que a ti. Iria... Só unha mañá. Iria ser razoable. En canto a miñato acabe coas obras, digo... Non te molestes. Escoita, eu teño que velar polo ben da parroquia. Xa. Porque os nenos que van á escola non son da parroquia, verdade? Sabes, non hai tanta diferenza entre Delmiro e ti. Cada un a súa maneira, pero só de los dous igual de caciques. Aí eu marcho, que xa son horas. Deixo a cea enriba da mesa. Boas noites. Don Horacio, está ben? Non, estou farto. Eu non pedín vir a esta parroquia. Creo que os veciños tampouco me queren aquí. Non diga parvadas. Pero que pasa que non o entenden? Eu só quero que as cousas melloren. Xa lles pasará. Os de aquí non estamos afeitos a tanto cambio. Xa sei que vostede quere o mellor para a parroquia. Pero non sei. Penso que debería ser un pouco máis suave. Vostede cree? Don Crisanto non lle fala. A mestra di que vostede é un cacique. Non sei, igual exaxero. Pero un pouco de delicadeza non lle vería nada mal. Mire, nós temos que afacernos a vostede. E vostede ten que collerlle o xeito á vila, a facerse ás nosas maneiras. De momento é o cura novo. Pero xa verá como dentro dun par de meses xa é un veciño máis. Non sei se aguantarei tanto. Xa verá como sí. E agora marcho, que aínda lle teño que dar de comer aos animais. Deus lle pague. Boas noites, don Horacio. Boas noites. Señor, non sei moi ben como solucionar todo isto. Debo velar polo ben da parroquia, aínda que vaya en contra da escola, porque iría precisar que lle arranxen a fiestra, aínda que o seu tampouco é un problema tan grave, non? É un mal menor. Si, un pouco é vestir un santo desvestindo outros. Así que agora debería falar estas cousas co bispo e non molestar a ti con esta historia. Claro. Obispo. Gracias, señor. Obispo. Bendí, Señor, este local para que nel poidamos alabarte, glorificarte e darche grazas. Fai que neste lugar convivan a paz o amor e poidamos celebrar dignamente os teus sagrados misterios. En nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Pero isto que é? É que era botar auga polas paredes. Non, a ver, son só unhas pingas de auga bendita, non un caldeiro. Non, don Horacio. Pase que fagan misa aquí, pero de bendicir o local nunca falamos nada. Delmiro, para celebrar a misa temos que consagrar o lugar. Por esas non paso, non mo tome a mal, pero hai moitos veciños os que non lles van estas lerias. Supoño que eles tamén teñen os seus dereitos. Pero antes dixo que podíamos. Pero agora digo outra cousa. Trabuqueime. Pido perdón e listo. Non o podo creer. E pensa que os veciños van permitir isto? Os veciños en quen te din calquera cousa. Seguro que hoxe non se lembran de nada. Digo eu que levo 10 anos de alcalde. Josito, que faga o que queira, pero como bote auga nas paredes a rúa con el. Mandar, alcalde.
Non te preocupes que xa marcho. Por min fago o que queira. Misa no concello. Desde logo, sabes elixir ben os sitios, Deixo xa, por favor. Pois, hai unha discoteca lá na Sardiñeira. Se che presta igual. A misa non se vai celebrar, contento. Xa está, conseguiuno. Sí, Delmiro botas atrás, non quere que consagremos no local. Como que non quere? Quen é ese fantasma pra... É o alcalde fai o que lle peta, igual que a vostede. Ese a min non me proíbe nada. Proibimos a min. Ti, eu tanto ten. O caso da la lata, non? Veña, arreando por concello. Vamos, veña, vamos. Tanta modernidade, tanta historia. Vai me escoitar o cabuxo de Delmiro. Andando. Ti, energúmeno. Que pasa, agora ataquen en mandas, como os lobos? Sempre igual, Delmiro, sempre igual. Tranquilo, don Crisanto, por favor. Póñase como queira, pero o local non se consagra. Es un home casado. É pola Santa Madre Igrexa. E que? Digo eu. Mira que andar moceando con Maite que podería ser a túa filla. Ei. Un momento. Eu non sei o que ela lle dixo, pero eu son inocente. Non tes vergonza ninguna. Son inocente até que se demostre o contrario. É a súa palabra. Non me quentes, Delmiro, non me quentes, atende ben. Primeiro, o desa rapaza acabouse. Sátiro. Bromuro había que darche. E segundo, imos consagrar ese local. Imos decir ali a misa e morra o conto. E non lle digo nada a Moncha por non desgustala. Pero dígalle algo, don Horacio. Dígalle que non se pode acusar así, sen probas. Eu ainda estou dixerindo de Maite. Sen probas, Mira para aquí. Gusta chiso. Agora mesmo chamo a Moncha. Que chamo? En nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Se lle boto unha man, acabamos antes. Non, gracias. Hola. A que hora empeza a misa? Ainda falta un cacho. Don Crisanto. Estive pensando esta misa ten algo especial. Se non lle importa, gustaríame que oficiase comigo. Estás seguro? Mira que eu non quero ser un estorbo, Estou seguro. Está ben. Se é por facerche un favor. E seguro que non pesa. Nadiña! Que sorte ter un home fortamán cando se precisa. A mandar, preciosa. Sorpresa! O piano. Sí. É cousa do padre Casares. Estar un pouco desafinado, pero penso que servirá. É un piano precioso. A que sí? Pediu o obispo. Parece ser que non lle daba moito uso. Ese don Horacio é encantador, Xa, unha xoia. Pero el non tivo que cargar co piano. Ai, que celoso, miñato. Que ti tamén és encantador, A saber por que lle deu por isto o cura. Non sei. Pois parece que vos levades bastante ben. Pois aí vos queda, marcho, que vos preste. Quieto parado aí. E logo que? Cambiaches de idea sobre o... Sobre a fiesta. Do colexio non te moves ata que non arranxes. Agora? Xusto agora non pode ser, porque... Mira, miñato, non me toles máis, pásame diante, veña. Vale, xa vou. Mira. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección e de todos os que partiron deste mundo, amparados pola túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presenza. Xa está dormindo outra vez. Ten misericordia de todos nós e danos a graza de participar na vida eterna. Por Cristo, con Él e en Él, a ti, Deus Pai omnipotente,
na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria, por sempre e eternamente. Amén. É curioso como suceden as cousas. Dun pequeno problema sae outro máis grande e sen que te decates acaba saindo algo realmente bo. Poida que Amelia teña razón e ao final me acabe adaptando a esta vila. Non sei. A verdade é que me custa crelo. Iso sí, antes dixen que a igrexa de Santo Antonio de Louredo era bonita. Penso que cando estes arranxos rematen vai ser, se pode, máis fermosa aínda. Mira para as cartas que se che vai a vista.